A intelixencia artificial pode ser unha ferramenta chea de oportunidades para o desenvolvemento económico e social en Galicia, ao tempo que xera preocupacións e incertezas por como influirá nas categorías profesionais e no emprego. Cal será o seu impacto económico e social? Como serán os traballos do futuro? ¿Qué tal, María? ¿Cómo estás? Hola, muy bien. Pues nada, como vai o mañá, ben? Todo ben? Bueno, imos conversar aí un rato, non? Cos datos do ano 2024, de xaneiro de 2024, Galicia estaba moi próximo á media, pero cos de 2025, o sea, de xaneiro de 2025, hai un gap bastante importante, 6 puntos de Galicia de diferencia respecto a España. Bueno, de algún xeito o noso tecido productivo préstase, non, a que así sexa. Temos empresas moi pequenas e temos, ademais, especialidade productiva en sectores nos que habitualmente non adoita a introducirse a tecnoloxía e, sobre todo, esas pequenas e medianas empresas, non, as que lle custa máis non só o uso, senón mesmo a incorporación de ferramentas que lle permita organizar o seu traballo dun xeito moito máis eficiente e seguramente hai causas, non? En Galicia hai un menor desenvolvemento dos servizos e servizos avanzados, que aí onde máis crece a IA. Observouse que hai un dato moi interesante que é a rexión que máis crece de España e mellora no índice de innovación, pero cando chegas ao nivel das empresas, te das conta que as pequenas empresas non fan innovación nin de producto, nin tampouco de tecnoloxía en procesos, que é onde se incorpora a IA. Sen dúbida, pero a mí dá a sensación de que en Galicia casi sempre falamos de dualidade, non? Saímos ben parados dese índice de innovación, non é menos certo que está moi focalizado en determinados eidos. Temos un ecosistema de I+D+I moi potente, de IA moi potente, pero, sin embargo, a dualidade existe, non? Esa dualidade existe porque ao mesmo tempo que vemos que vamos en cabeza en algúns sectores ou en algunhas actividades, noutras estamos moi rezagados. Eu boto de menos, e así o din tamén os responsables desas pequenas e medianas empresas, unha formación. A xente non nace aprendida e, ademais, isto da intelixencia artificial, que nos parece que é moi doado, en realidade non é tanto. É dicir, é necesario unha certa formación para introducir no proceso os avances da intelixencia artificial e, por outra banda, a man de obra. Que a man de obra, se non está formada no uso e, sobre todo, na visión, non, que a intelixencia artificial pode incorporar, pois evidentemente aí seguiremos tendo esa fenda, porque o que sí teño claro é que todos eses traballos que se fan dun xeito repetitivo, que levan moitísimo tempo, pois eu doulle un horizonte 5 ou 10 anos para que iso acabe sendo comido pola intelixencia artificial e, ademais, será benvido porque pode incrementar a productividade das nosas empresas, non? Pero, claro, a pregunta aí, que facemos con esa xente? Pois dá a sensación de que hai que formalos, e hai que formalos para que deixe de facer ese traballo que vai a poder facer a IA e que poida manexar, que poida orientar e que poida axudar tamén ao incremento da productividade. As empresas, por que non incorporan IA? Por que non están preparadas para elo? Primeiro é que non están formadas, hai que ver que ao mellor as plantillas a veces están embellecidas e, polo tanto, son máis racias ao cambio. Hai unha falta de talento porque non, a pesar de que se está formando a bastante xente no ámbito da IA, é verdade que as titulacións ainda comenzaron fai pouco e todavía non temos nin as primeiras promocións. Unha preocupación que eu polo menos teño é se as pequenas empresas
non adoptan a IA, e a IA vai a ser un factor de competitividade clave. Imagínate que eres un abogado, que a utilizas e que non a utilizas. O abogado que a utiliza, o que ten que revisar unha demanda, o que lle levaba, e o recoñecen eles, escribilo 15 días, ahora podes ter un borrador nun día. Eso se pode transmitir a precios, se pode transmitir de forma competitiva a captar negocio. O que non o faga, posiblemente pode quedar fora de mercado. E eso se pode estender a outros ámbitos. Non estou de acordo con isto que dis que hai sectores que sí e outros que non. Por exemplo, o sector primario, non? Que poderíamos pensar de entrada que o sector primario, bueno, pois isto da IA non vai con eles. Estamos vendo que xa hai empresas en Galicia do sector primario que non só adoptaron a IA como o seu plan estratégico de aquí aos vindeiros 5 anos, senón que está a darlle uns resultados espectaculares na organización do traballo, no control, por exemplo, estou a pensar no tema do viño, non? No control das pragas, na decisión sobre cando hai que vendimar ou cando non se debe vendimar, todos os sectores, independentemente de cal sexa a súa especialidade, van a ter que adoptar esta intelixencia artificial, e teño clarísimo que aqueles que non o fagan e que non o fagan a tempo, porque non vale facelo despois a rebufo, porque os outros xa teñen andado un camiño moi longo, non? Aqueles que non o fagan a tempo van a quedar descolgados. Fálase moito realmente da situación da IA nas empresas, pero a verdade é que a situación na educación creo que non está moito mellor, non? O uso de tecnoloxías digitais se está empezando a limitar. Eu defendo o uso da IA, porque obviamente é o que van a facer no día a día, e por outra parte, se é unha fonte de mellora de competitividade de todo, como non a vamos a usar, non? Eu poño un exemplo de que o ano pasado tiven que adaptar un caso que lles mando facer todos os anos. Cando rematei de facer o caso, metinllo a IA. Porque dicen, xa sei que é o primeiro que ides facer, meterllo vos, pois xa o metemos aquí, non? Entón, se deron conta dos fallos, dos problemas, e un pouco lle transmitín tedes que usar a IA, pero o coñecemento tedes que ter vos, e tedes que ter a capacidade de análise para saber o que está ben e mal, para que vos facilites tamén o traballo, pero que ao mesmo tempo teñades ese criterio e que seades os especialistas. A IA vai a ser un apoio para vos, pero obviamente vos tedes que ter o control dela. Mas cando falamos de formación temos que separar en niveis. Non é o mesmo o nivel universitario onde ti máis eu nos movemos, que para nós é moi sinxelo. Eu non son defensora do uso da IA, sei que eles a utilizan a nivel usuario. Eu dou clase de liquidación de impostos e o primeiro que fago é o exercicio que vou a poñer na aula, paso pola IA, amósollo a eles e eles teñen que identificar donde está ben feito e donde está mal feito. Pero claro, eles previamente teñen un coñecemento. Non nos debe dar vergoña usar a IA, pero temos que transparentar que para facer tal cousa ou tal outra, e que eso ademais permítenos a nos dedicarnos a aquelas cousas que teñen maior valor engadido, non? Entón, aquelo que non é necesario no que nos interveñamos xa o fai a IA, pero nós temos que saber engadir valor. E educar aos nenos e as nenas para que saiban engadir valor a aquilo que fan é o noso reto, o reto que temos por diante. Nós necesitamos formación, pero os mestres e mestras de educación básica, coido que son os primeiros, hai que empezar por eles. Estou completamente de acordo que ten que ser o plan xa dentro da escola. Donde van a aprender a utilizala éticamente ben? Na casa, eles sós na súa habitación, utilizando con acceso a cualquier tipo de tecnoloxía? Pois non, o que temos que facer é aproveitar que van moitas horas ás aulas para que allí se lle poda enseñar por xente ben formada, capacitada, pois o uso ético da IA. Hai outro debate en torno que ao uso de digital ou do ensino digital, que eu aí xa son máis contrario a que se este utilizando todo, por exemplo, pantallas, ou que se estudie todo sin libros físicos. Os datos que temos, por exemplo, da OCDE é que vai ser difícil implementar isto rápido por un motivo, porque temos o 35% do profesorado a día de hoxe o que declara que utiliza tecnoloxías dentro das aulas. Hai que formar aos formadores non só no uso das ferramentas, no uso das aplicacións,
senón nesa parte na que eu non me canso de insistir, que é a parte ética, porque a situación que se vive a día de hoxe é unha situación de portas abertas, non? A tecnoloxía, como a máquina aprende e ademais aprende a aprender, pois pode estar en pouco tempo facendo xa cousas de, digamos, selo propio, non? É dicir, ser a propia inteligencia artificial a que acaba creando cousas orixinais a partir do que ten aprendido. E todo isto hai que guialo, todo isto hai que orientalo, é dicir, non se pode deixar o campo aberto, moito menos porque está concentrado detrás de 4 grandes monstruos, porque falamos de IA, falamos de ferramentas, falamos de algoritmos, pero non falamos de quen deseña os algoritmos. E isto é fundamental, porque se deixamos que 4 empresas organicen os algoritmos que nos van a guiar, que nos van a mover, que van a formar parte da nosa educación, que van a formar parte do noso traballo, temos un problema, non? Eu engadiría tamén que do mesmo xeito que pode potenciar certas habilidades e capacidades, pode menguar outras moi relevantes nos alumnos. Por exemplo, a capacidade de pensar, a capacidade de resolver problemas, ou, por exemplo, últimamente todos sabemos que pasa que polo uso do GPS, non? O que é que habitualmente a xente perdeu xa a capacidade de ubicación, de localización e de moverse dentro dunha cidade cando desaparece. E falo por mí. Claro, hai que nunca tivo... É unha ferramenta maravillosa. Pero realmente, por exemplo, si está claro que si ti deixas de calcular, perdes esa capacidade de cálculo, sabemos o que as capacidades e a elasticidade que ten o cerebro, non? Para ir especializándose e facer cousas, entón, se empezamos a perder e a deixar de facer todo un conxunto de cousas, pois ao final tamén é un problema, non? E tamén outra cuestión importante que ti decías é as respostas que dá a inteligencia artificial sobre certos temas que están cargadas de connotacións ideolóxicas e de, lóxicamente, tamén de orientar ideolóxicamente a poboación hacia certo tipo de comportamentos, non? Eso tamén temos que controlalo. Ti como ves a xente que está saindo agora pois das aulas, tanto sexan de formación profesional como da universidade? Ti crees que teñen xa esa pegada que necesitan as empresas para engancharse, non? Coas novas demandas que van a ter todas elas, ou que aínda nos queda un camiño longo por percorrer? É verdade que hai xente que non se vai adaptar, xa porque é complexo, o sea, porque se cambia todo o proceso e necesitas un coñecemento tecnolóxico, etcétera, específico, posiblemente aí non se van a adaptar. Os novos, a xente nova, para min sale moito mellor posicionada para ocupar esos postos, son xente digital, pero sí que o vemos na xente maior. O mundo digital se lle queda bastante longo, pensando en que por un lado temos a necesidade de incrementar os anos laborais dentro dun mundo con un maior nivel de adopción de tecnoloxía, pois creo que aí onde vai haber o problema. A xente nova penso que sale moi ben capacitada a nivel digital e, por lo tanto, se adaptará facilmente. A mí dá a sensación de que a nivel de uso, sí, evidentemente, xa estamos vendo, non? Van moi por diante de calquera de nós no uso das ferramentas que temos ao noso dispor, pero esa é unha cousa e outra cousa é facer a planificación de persoal dunha empresa, organizar o traballo para pois 200, 500 persoas coa axuda desas ferramentas que teñen ao seu dispor. E para iso hai que aprender tanto os que van a chegar como, dende logo, os que xa están, non? E dáme a sensación de que aquí estamos a falar de dúas cousas diferentes. Por unha banda, estamos a falar daqueles traballos facilmente sustituíbles. No aeroporto de Barcelona xa hai varios postos de comida que non están sendo atendidos por ningunha persoa. Son brazos robóticos os que serven a comida quente, morna ou fría, segundo ti lla pidas, a bebida xustamente como ti lla pidas e nun tempo récord. Ademais, ao meu modo de ver, non ten ningún encanto e dá a sensación de que iso vai a ir avanzando, vai a ir a máis e vai a ir comendo unha parte moi importante do emprego que temos non só en Galicia, senón tamén en España. Ese tipo de traballos, pois, posiblemente sufran unha transformación moi abrupta. En algún caso é necesario, tamén. Non, claro que é necesario. Porque non hai xente, non hai mano de obra, por exemplo, non hai camioneiros, por exemplo. Non só é necesario, senón que o necesitamos tamén para incrementar a nosa produtividade, non? Porque vamos sempre rezagados de produtividade, unha parte é precisamente esa especialización. Pero, digo, aí
temos que poñer un foco e temos que atender. Que quero dicir con isto? Pois quero dicir que as administracións públicas non poden deixar de mirar cara a esa ameaza que, sen dúbida, ten o mercado laboral nunha parte importante do noso país. Hai que acompañar con medidas sociais, hai que acompañar con medidas de reskilling, non? De formación desa xente para que poida facer outro tipo de funcións, ou hai que acompañar con subsidios no caso no que non sexan xa recuperables. E, por outra banda, evidentemente, a creación de novos postos de traballo relacionados coas novas tecnoloxías. Eu, sin embargo, sigo pensando que o balance neto vai a ser positivo e, de feito, xa se leva falando desto, xa se tiña que ter visto o impacto da IA de acordo con estudos que empezaron a facerse. 3,1 ou 2 millóns máis de postos de traballo. Claro. Non sei se corresponde coa realidade ou non esa estimación pero, que se fixera lá polo ano 2020. Claro, pero realmente quero dicir que se nós estamos pensando que no ano 25 xa se tiña que ver o impacto da IA e realmente estamos en niveis máximos de emprego en moitos países, a pesar da incorporación, eso tamén nos significa varias cousas. E é que a tecnoloxía onde entra xera produtividade e incluso esa eficiencia, por exemplo, eu digo, imaginemos na incorporación na saúde. Pois na saúde temos unhas listas de espera da garda tremendas que posiblemente con tecnoloxía se poden reducir. Nos xulgados pasa o mesmo, incluso traballos penosos, non? Baixar incluso unha mina ou algo así, pois se podemos baixar cunha máquina, ao final esa persoa pois pode traballar, eu que sei, no cuidado medioambiental ou pode traballar noutros ámbitos. O sea que, en certa medida, creo que vai haber unha reorganización, pero eso sí que é verdade que temos que facer un reskilling e vai haber xente que se quedará fora. E estou de acordo que ten que haber redes de seguridade previstas para estes casos, non? Realmente a inteligencia artificial pode ter un impacto moi importante dentro do crecemento, da productividade, etc. Pero onde se vai a concentrar iso? Vai a estar espallado por todo o globo, por todos os países, ou se vai a concentrar en algún sitio? E eu o que estou observando, polo menos, e tamén así o indican distintos estudos, é que os monopolios digitais que se crearon antes de que estivera a IA, pois o que fan é cobrar máis forza absorbendo tamén a IA. Entón se están facendo todavía máis monopolios digitais, non? Entón, iso o que leva? Bueno, pois podemos ver que de repente arrasan co comercio polo miúdo. Entón, efectivamente, se vende moito produto, pero xa non se ve polas canles que xeraban o emprego local nos povos, nas cidades, etc. Non? Estou de acordo contigo con isto que dis que aquelas empresas que foron cabeza da digitalización están a ser tamén, ou polo menos a querer ser, cabezas na IA, non? Non só no sector primario. Vexamos o que pasa co xornalismo. Google, cando ti agora fas unha busca, xa non che dá as entradas aos distintos medios ás que che daba acceso hai apenas uns meses. Non. Comeza cunha entrada súa, xerada pola súa IA, na que fai un resumo de todas as noticias que te estás buscando e que, polo tanto, xa non entras nen sequera na páxina dos xornais dos que bebeu previamente para poder facer isto, non? A que nos leva isto? Nos lévanos non só unha concentración de poder económico, senón a unha concentración de poder ideolóxico que é moi perigosa, que o estamos a ver. É dicir, cando nos preguntamos que lle pasa aos nosos alumnos porque teñen tal sesgo ou tal outro, eu miro sempre o que levan no bolsillo, e o que levan no bolsillo é unha ferramenta que é letal, e é letal para ben e para mal, non? Porque ese tipo de ferramentas orienta o seu pensamento. Incluso que o poder non este nos estados, que poda chegar a estar en grandes compañías. É que xa non está. Eu teño a sensación de que xa os países non controlan compañías que son moito máis grandes que eles e que van moito máis alá das súas fronteiras. Non hai máis que ver na Unión Europea cando lle poñemos unha sanción a Google, o ataque de risa que lle dá a Google e a todos que están no seu arredor. Bueno, pero porque as multas, o sea, porque Google gañou 100.000 millóns de dólares o ano pasado, entón incluso a multa paga a pena pagala. Calderilla. Claro, despois outra cuestión tamén é a incertidume que xera para toda a poboación, porque, claro, ti a día de hoxe dis, bueno, e a que me debo dedicar no futuro?
E a xente antes non pensaba en, bueno, nunha profesión que pode desaparecer. Eso, a sensación, penso que hasta é novo. Eso ten que ver tamén coa polarización, con que os traballos que van a estar mellores retribuídos, a xente tamén eso lle dá importancia, pero cuáles van a ser? Por exemplo, a día de hoxe, ser financeiro está moi ben, ou estar levando o tema contable, pero, por exemplo, cando analizas os estudos que hai, din que boa parte deses traballos, ou no ámbito da fiscalidade, ou incluso na parte xurídica, aí sí que se percibe un impacto moi grande da IA. É verdade que va a haber que readaptarse, pero, sobre todo, esa visión negativa a vexo ahora de forma positiva noutro ámbito, é que o mellor o que ocorre é que podemos facer as cousas en menos tempo, podemos ter unha xornada laboral mellor, máis curta, porque somos máis eficientes, pero todo eso dependerá de, efectivamente, que se regule convenientemente o reparto da productividade entre os que a xeran. E sobre todo, quen ten capacidade para regular ese reparto da productividade entre os que a xeran. Cando se fala de reparto, cando se fala de redistribución da renda e da riqueza, volven a sair os polos. E hai un movimento en contra, por exemplo, do pagamento dos impostos que son os que nutren despois pois que os nosos avós poidan ter as pensións, que os nosos fillos poidan ir aos colexios e que nos poidamos tratarnos nunha sanidade pública. E isto estáse perdendo, era algo que estaba asentado na sociedade e que ninguén discutía, pero que estáse perdendo. E estáse perdendo en favor de quen? En favor daqueles que concentran o poder, que concentran o discurso e que son quen de arrastrar a unha parte importante da poboación que se vai a ver prexudicada probablemente pola situación que vamos a vivir, pero que defende o contrario do que son os seus propios intereses, non? Entón, o sector público aquí ten un papel moi importante que xogar e atreveríame a decir que a nivel supranacional, é dicir, non vale o que fagan os estados. Teremos que empezar a tomarnos en serio aquilo que nalgún momento se dixo de que, ao mellor, os robots teñen que empezar a cotizar a Seguridade Social para poder financiar as pensións futuras, porque senón, se seguimos sustituindo e sendo tan óptimos e sendo todos tan productivos, ao mellor quedamos. Pero ao mellor as pensións futuras tamén dependen de que implementemos unha IA que xere unha productividade e unhas capacidades productivas que dé para pagar toda a factura de unha vida máis longa. Entón, quero dicir, ao mellor, por eso a veces decimos, pode ser o problema ou pode ser a solución. En conclusión, eu creo que estamos de acordo en que este movimento é imparable e, ademais, temos que pedalear a xiña para non quedarnos atrás, pero temos que incorporarnos, integrar estas novas tecnoloxías, todos os avances con xeito. E o xeito significa eses valores éticos por diante, en segundo lugar, a capacidade de redistribución do que isto vai a xerar, porque vai haber, e está habendo, gañadores e perdedores. E os que gañen con isto teñen que ser quen de facerse cargo daqueles que van a perder e que están perdendo xa, non? E hai que darse presa, porque para min o dato de que da suba que se produce en España en comunidades como Madrid, que ten un 30 e pico % xa de empresas frente a un 15 que somos nós, ou que nun ano perdéramos 6 puntos de diferencia respecto a España, pois eso nos di que hai que correr porque outros, se o fan mellores que nós, van ser máis competitivos. Bueno, Luís, pois estivo ben interesante esta conversa, pero quédanos pendente a segunda parte para outro día, porque sabes unha cousa, teño que ir a facer algo que de momento aí aínda non pode facer. Teño agora un consello de departamento, así que foi un placer e vémonos noutra ocasión. Bueno, moi ben, pois nada, que resolvas coa IA as cuestións do Consello e dubido que poida resolver cousas internas de departamento de momento, porque, como ben sabes, é unha cousa ben complicada, pero bueno, os alumnos veñen pegando forte, non? Sí, a verdade é que